todos vos, Noa Moreira. Era domingo e había verbena, aínda que fose martes, e bicábamos os osos das punetas coa pel e acariñábamos o regato e o sentido das poetas que recitan os cabazos do Barbanza en Compostela. E eu ría a cachón, e a cachón choraba o significado da expresión para sempre, e producíame urticaria, e proíame a cabeza cada vez nun sitio distinto, e anoxábame, porque non sabía, e o non saber desfacíame. E quixen ser outra, que non era, e contei mentiras. E ao final, eu quédome con aquel primeiro, que era meu, e era sincero, e contiña mi alma toda e a ti dunha vez. E caeume a maldición e non volves, e eu non chupido máis. E no peito teño unha bala marcada, que é de marfil e non é de elefante. E vainos medrando a mirada, como prende a hedra na devesa, igual que medran os ventos nun círculo máxico no medio e medio da roda do castro. Descubrina o día en que os nosos imáns se soltaron. Agora imos navegando en paralelo. Agora pregúntome se soltaremos os paxaros novamente, se deixarás que algún día che ensine as contraccións e a poesía.